Hoxe nos Auténticos temos clases de regueifa. A nosa mestra vai ser Lupe, regueifeira de primeira, que nos vai introducir neste xénero de improvisación oral galego cheo de imaginación e retranca. Os Auténticos, xente de hoxe con corazón de onte. Imos coñecer unha muller auténtica. Unha que fai que a vida rime en momentos únicos e irrepetibles. Boa noite a todo mundo, comezo eu de primeira. Xa vos digo o meu nome, eu son Lupe a regueifeira. Atopámonos en Coristanco, na comarca de Bergantiños. Esta é terra de regueifeiros, e nós estamos convidados á casa dunha das máis grandes expoñentes desta arte que quedan en Galicia, Lupe Blanco. Velaí a temos fabricando rimas, practicando para que o seu maxín estea ben engraxado para cando vai a regueifar por Galicia adiante nunha das súas numerosas actuacións. Lupe, por suposto, vai nos explicar que é a regueifa, pero antes imos comezar sabendo por que a nosa amiga leva esta arte no sangue. Meu bisavó foi regueifeiro. Meu bisavó, aquí o tedes, meu bisavó era Blanco de Muiño Seco, considerado o padriño da regueifa en Bergantiños. A mí faime moitísima ilusión a día de hoxe, aínda cando ando por aí e me para a xente e me di: tías, bisneta de Blanco, este home foi o mellor. Non, e eu dicía, pero por qué? Porque realmente en Bergantiños había moitísimos regueifeiros e moi bons. E dinme que el tiña esa retranca a hora de cantar, non a hora de dicir as coplas con moita gracia. Meu bisavó era analfabeto, el non sabía ler nin escribir, e en cambio pois armaba esas coplas estupendas cos seus 4 versos, que me teñen comentado que lle dixera a un regueifeiro: vouche dicir unha cousa do dereito e do revés. Tu ven ca túa muller ensinando a facer pés. É que non era rimar por rimar, que tiñan contido as coplas que dicía, non? E non sei como empecé así a acordarme del, non? Do que facía, e de que parecía que eso desaparecía, de que xa non se facían tantas regueifas pola zona. Entón comecei practicando eu soa. Cada día iba vendo que me saían moito máis rápidas. Me botei así de maneira autodidacta. A regueifa é unha copla popular, vale? Copla popular galega. Entón ten 4 versos. Para quen inicia por primeira vez, nós sempre lle poñemos un tarariro, non? En cada verso. Tarariro, riro, riro, tarariro, riro, raro. Ben, e pois, desde que xa temos esa melodía metida na cabeza, sempre pensamos 2 palabras que rimen, non? Podemos pensar en tablón e Ramón. E agora diredes vos, pois eu empezo por arriba, empezo polo primeiro e vou dicir: pasei por la túa porta, non? Primeiro verso, perfectamente, vale. E agora hai que continuar. E ese é o erro que comete todo o mundo, que empeza por arriba. Nós, na regueifa, o verso que pensamos sempre na nosa cabeza antes de botalo é o 4º verso. Nós sempre empezamos a estruturar a copla por abaixo de todo, neste caso por Ramón, non? O culpable foi Ramón, diríamos, por exemplo, por poñer, o culpable foi Ramón. E faríamos agora o segundo do tablón, non? E que digo co tablón? E rompeume o tablón, por exemplo, e rompeume o tablón. E agora cal faríamos? Porque agora xa teño os 2 que riman. Queda un e o 3. Bueno, eu na miña cabeza fajo o primeiro 3. Cando mirei cara atrás, o culpable foi Ramón. E agora quédame o primeiro. Eu quería traballar, por exemplo, e rompeume o tablón, vale, pois xa temos. Vamos a cantar, por exemplo, a modo da melodía de Bergantiños, non? Eu quería traballar e rompeume o tablón, cando mirei cara atrás, o culpable foi Ramón.
Bueno, todo isto que acabades de ver agora, isto teríase que facer en 5 segundos. Así que hai que moito que practicar. 9 de cada 10 médicos aseguran que a regueifa agudiza o enxeño. O outro seguro que é un pouco aburrido. É para enxeño o da nosa Lupe. Témola preparando o seu pequeno estudio caseiro para gravar algunha das súas improvisacións a modo de canción. O caso é innovar. Imos facer unha proba, eu xo canto improvisando, voulles botar a regueifa, ai a quen me está gravando. Bueno, decidín mercar así uns cuantos aparatiños para a casa e voume gravando, non? Vou gravando sobre todo as melodías da regueifa, pois máis que nada para ter aí así tamén unha pequena enciclopedia para que a xente vexa tamén que as posibilidades todas que ten a regueifa, pero imos pouco a pouco. Deixemos que Lupe siga a fixar o seu enxeño, que nós non imos tardar en regresar con ela. Queren ir a un curso de regueifa coa nosa amiga? Pois iso será a volta nesta terra de regueifeiros. Estamos de volta na escola da regueifa da nosa Lupe. Os alumnos veñen aquí a exercitar o enxeño rimando e cantando. Veñen a iso e tamén para perder a vergonza. Para un regueifeiro é importante que o mundo inteiro saiba quen é. Tócame a min presentarme, é na nosa melodía. Sabeo xa todo o mundo, eu son Marité García. Moi ben, moi ben. Como faríamos, María? A ver, veña, vai, proba. Eu chamome María e vivo no Chorís. Cando fai moito frío, eu súdame moito a nariz. Moi ben, boa, boa. Vaya flow que hai aquí en Carballo. Outra. A regueifa adoita estar pegada á actualidade. Para mostra, o exercicio que vai propoñer agora Lupe. Consiste en dotar de personaxe os alumnos que terán que enfrontarse nun duelo. Atendan. Temos, por un lado, aquí, xa puxastes desde vos, Abel Caballero e o seu teniente alcalde, que van falar do maravilloso lucerío que teñen en Vigo, e polo outro lado temos aquí a unha parella de Portugal que ven ver as luces a Vigo. Eu aí vos deixo, que queden. Ai, o meu namorado, hoxe tu che ben contenta. Vamos nos a ver as luces, esta che ben cerca. Eu son Abel Caballero, repitan voces comigo. É que viva o Nadal, é que viva tamén Vigo. Viva Vigo. Vouche dicir unha cousa, eu en Portugal son nado e vinche a Galicia para ver a Vigo iluminado. E nós estamos orgullosos, non vai ser todo o fado, que veñan os portugueses que serán iluminados. Un enxeño cegador. E como ben sabe Lupe, a regueifa sempre está chea de momentos irrepetibles e de retranca. O que estás cantando agora non vai a volver a pasar. Aí está a maxia da regueifa, que é irrepetible. Eu non concibo a regueifa se non ten retranca, porque aí reside a mestría dun regueifeiro. A retranca é ese sarcasmo, esa ironía, ese doble sentido, e que a retranca é verdade que se nace. Eu sempre dixo que é algo que levamos no ADN os galegos e as galegas. Para estes regueifeiros, vir as clases de Lupe é moito máis que pasalo de maravilla entre amigos. Ben o saben eles. Canto máis lle des ti a regueifa, a de regueifa sempre che vai devolver máis. Creo que son o único alumno que nunca faltou desde que hai escola de regueifa. Hai que saber facer moitas cousas e hai que ter a capacidade de concentrarse e acordarse do que estás pensando para, bueno, pois para non meter a pata. Apórtame fluidez, ocorrencia, máis rapidez mental e moitas risas, a verdade, tamén.
anímame a recordar amigos que xa non están, que lles encantaría estar. É algo que xa non me esperaba, como é regueifar, que eu xa non me esperaba aos meus anos. Pois aí, aquí está. Aplausos daquela para os portugueses. Aplausos daquela agora para os de Vigo. A todas luces, un empate clarísimo. Nun vira-vira volvemos á Escola da Regueifa de Carballo pro último combate do día. Allo. Os alumnos de Lupe, máis contentos por saír hoxe na tele, non poden estar. 1, 2, 3. Somos da terra do pan, digo cho con ilusión el, sai a escola da Regueifa, hoxe na televisión Aplauso ben merecido. Imos agora cun duelo novo. Unha regueifa na que os pequenos Tirso e Diego van facer de fillos. E Eva e Marité van interpretar as súas nais. Dentro regueifa. Pasa para aquí, rapaz, e non mo faja repetir. Vamos tirando pra casa que é hora de dormir. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Eu estou moi enfadado porque quero ir ao parque. Están todos os amigos, eu non quero estudiar. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Quen che fala de estudiar o tema de ir pa casa. Temos outras prioridades, hai que cear, ir pa cama. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Pois mira o que che digo, déixame solo un minuto. Agora no baloncesto tócame meter puntos. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Xoven, as regueifas servían e serven, entre outras cousas, para arranxar disputas. Como ben sabe a nosa mestra Lupe. Se todo se amañara tan fácil como nunha regueifa, este mundo sería maravilloso, porque nas regueifas sempre se dicían de todo, non? E cando remataban de regueifar, se poñían na barra do bar a tomar o seu viño xuntos, en compañía, no mesmo coche para casa, e a xente do público dicía: como eres capaz de ir con esa mesma persoa agora no coche? Fallo, é o noso traballo, somos regueifeiros, somos... estamos facendo un espectáculo, non? A regueifa a día de hoxe, no século XXI, ten que tratarse con respeto e educación. Senón, está comprobado que ao público non lle fai gracia. Que haxa unha agresividade verbal non creo que sea o camiño, non fai gracia a día de hoxe. Pois, con respecto á educación, é como se están enfrontando estes regueifeiros que están máis ca contentos de vir ás clases. Dá un pouco de vergonza cando estás no escenario, pero despois flues e xa non o sintes. Que a min non me quedou claro cal deles é o meu fillo. É divertido, xa o vedes, moi divertido, traballas aí ca cabeza, risas, faise veciñanza tamén. E ás veces cando Diego non ven, eu non son capaz de regueifar, porque ás veces teño ideas, ás veces el... É familia, para min aportame felicidade. É xente coa que conecto e coa que temos unha maneira de pensar moi parecida, de divertirnos moi boa. Aplausos primeiro ao equipo dos mozos. Aplauso agora ao equipo das nais. O aplausómetro non mente.
E desta volta ganaron as nais. E así, con esta ledicia compartida, é como nos imos despedir da nosa Lupe, unha muller que soubo atopar nas súas raíces, no seu sangue, aquilo que máis lle gusta facer no mundo: regueifar. Poder vivir do que a unha lle gusta, poder traballar do que a un lle gusta, eu creo que é o tesouro máis grande que me podía dar a regueifa, non? E, bueno, afortunadamente, pois, facendo estas clases, estes talleres, estes obradoiros, vendo que se vai plantando aí semente, así que eu, a esta escola, vamos, que dure moitos anos. Vou botar a despedida, isto xa está rematado, quedades de vir á escola e quedades convidados. Convidados quedamos. Lupe, ata pronto.